Pois non deixamos aínda a Mariña Lugués. Estivemos estes días no Fútbol Aire visitando os beléns máis famosos de Galicia, o de Begonte, Parada de Sil, de Valga. Hoxe toca chegarse a Viveiro. Ali todo é o grande. Emilio, compañeiro, todas as figuras deste nacemento son a tamaño real. Isto é, bueno, dende logo, un belén de altura. E para que che quede claro, voilà, ti mira a altura que ten. Mira a altura que teñen estas pezas de cartón pedra dun 71, estou nun 81, e mira, para que vexas que a altura. Que pasa que ainda está a cousa neste viveiro ante o Berce, que é o nome que leva este ano o nacemento que fan aquí na cidade, na Vila do Landro, Jesús Altadei. Ainda que da organización, pero a organización ainda está en obras. Está en obras porque ten que estar en obras sempre, senón non se acaba. Isto é peor que as do Escorial. Mira, ademais é que nosotros seguimos mantendo figuras novas e tal durante todo o tempo que está aquí. Porque sempre hai cousas que non se acabaron e ainda as vamos introducindo. Pois iso, pouco a pouco, nunca mellor dito, é un Belén bevinte. Sí, actualizado. En permanente evolución. E atención, B20 tamén, sí, en constante evolución. B20, bueno, porque en queira auga, porque tamén fíxate o tamaño que é precisamente acorde desta noria de auga, acorde coas figuras. Está claro, todo é como de tamaño natural, non? As cigüeñas, todo está... Que non son de verdade, hai que quede claro. Algunhas mostras de luz solar. Non son de verdade. Non, porque aquí, como se di, ningún animal foi utilizado para a reproducción deste Belén vivinte, Susana. Aquí tampouco a alimentación, pero queda claro que sí que faría, porque entramos na zona dos oficios, o que temos, non? O fruteiro aquí. O fruteiro, que máis temos? O fruteiro, o jalateiro, isto é un batán. É un batán, Susana, que ademais de ser do tamaño acorde tamén, é vivinte tamén, porque está en movimento, en acción. Se move ca auga da noria é o que move o batán. Era a verdadeira natureza desa noria da auga que víamos hai un momento. Cantos anos hai, Jesús, que estás na organización, que non estás desde o principio? Non sabemos exactamente. No, ti. Eu pregunto, el xa vai co piñón fixos. Eu desde que naceu, este Belén naceu comigo, e ca nosa xente, sí, somos os creadores do tema. Cantos anos levamos facendo? É o que non sabemos. 15, 16, non sei. Pois nisto que non sabemos, hai que poñerlle un pouco, se cadra axúdanos a facer memoria, Susana. Mira, que temos polo, hai polo, aquí temos un poleiro, pero atención, o noso Fútbol Aire cando precise xamón, Susana, aquí temos o abastecemento. Ti sabes que temos unha sección que imos repartindo xamóns cando se tercia. Vamos, un tampouco estragaríamos moito o Belén, non? Non, nada. Eu non sei igual. Falando de estragos, temos viño. E o viño, non como a auga que víamos antes, querida Susana, o viño ás veces pódenos deixar un pouco daquela maneira se non temos o papo un pouco cheo. Aquí a empanada está sen petiscar, pero Jesús... Eles están vos, verdad? No, xa vaciaron todas as botellas, os porrós, todo. Sí. Pois que durman a mona. Imos deixar así a cougar, que durman, Susana, na segunda metade, a ver se espertan, se xa espabilan, e seguimos dando unha volta por este Belén vivinte de Viveiro ante o Berce. Aí queda Emilio no Belén xigante de Viveiro, nos da provincia de Lugo. Faltan 3 días para a noite boa. Estamos achegándonos aos beléns máis singulares de Galicia. Estivemos na primeira venta do Fútbol Aire no Belén xigante de Viveiro e quedamos con gañas de ver máis cousas. E mira, compañeiro, segues nese Belén tan peculiar. Susana, seguimos aquí no Belén xigante de Viveiro e como xigante imos entrar agora por esta porta, imos para lo que seguimos con Jesús Altadei, un dos organizadores. Xigante é Xesús esta nova, non sei, que se anuncia. E logo, é o nacimento de Jesús, non? Entonces é moi importante para a religión católica. Ademais iso, homónimo teu, como quedarían estes pastores? Imagínate naquel momento con ese anuncio, tamaño. Moi perplejos, porque a cousa, imaginadevos que vos pasara a vosotros, sería tremendo. Non quero nin imaginar. Vemos tamén en algún punto, Susana, te podeches fixar agora, que imos tendo Jesús, imos tendo referencias, non? Que nos ubican un pouco mellor tamén históricamente, non? Nos van narrando
cada pasaxe de maneira bíblica o que vai acontecendo, porque hai moita xente que senón non comprende as escenas, non? Falando de comprender, algo que sería incomprensible sería estarmos nun Belén xigante, neste caso, o de Viveiro, e que non houbera, xa non auga, que sempre houbo, e mar tamén en Viveiro, senón que non houbera ambiente mariñeiro. Isto é novidade desde hai nada. 2 ou 3 anos que introduximos este ambiente, o secadero de bacalaos. Os bacalaos. Sí. Bueno, a mariscadora co carro. Sí. Espera que a min óleme por aquí algo. Susana. Sí, pasou? chamo por ti. Dime. A ver. Jesús, por favor. Pero por favor, que hai aquí? Pois mirade, o cagón. Por que se lle vai dicir de outra maneira? Se hai tamaño monumento. Sempre hai un. Sí, tamaño monumento, Pero Tampouco nese nivel tampouco quixestes quedar curtos, No, aquí hai que facer as cousas reais. O grande. E intentar incluso un pouco máis grandes. Exagerar algo. Xa está, como grande tamén o cheiro que solta. Entramos na zona dos animais, lembrando que a peste que temos agora non é dos animais cuadrúpedos, era dun que ten dúas patas, e incorporamos animais vivos, por primeira vez. Primeira vez hai galiñas e un galo. E as galiñas, que xa estamos aquí, estamos a Aí chegar, están. as galiñas teñen ovos, puxeron ovos. Sí. Todos os días están poñendo 4 ou 5. Están contentas logo. Isto, falábamos antes na primeira conexión de que non se empregaran, de que non se utilizan animais, aquí son os únicos vivos que hai, pero están moi ben coidados. Ben cuidados, porque ven unha persoa pola mañá e outra pola tarde a mirar se lles falta algo, auga, o que seña. Agora non lles falta de nada, o que teñen ganas xa de iren iso. Temos a luz apagada. Aí está. Fixadevos ademais canta xente está neste punto, imos vir dentro dun momento, que xa parece igual que o ambiente que temos nesta rúa, parece case un zoco, máis que un Belén xigante. Por qué? Porque, bueno, a isto queremos ambientar un pouco en ese ambiente, non? Que bonito. Como un zoco árabe de Marruecos ou de Túnez, de calquer sitio, así todo cheo de cousas, non? De calquera país árabe hai algo que aínda está de camiño. Son 3 figuras importantes que un cada en seu agasallo. Vente por aquí, Jesús. E esta imaxe non queríamos que a perdese de Susana. Fixádevos, os Reis Magos, Melchor, Gaspar e Baltasar, que están a vir xa de camiño, pero a escena indícanos outro lugar importante, fundamental, previa á chegada dos reis. É importante, donde nace o que fai posible todo isto, non? Nace é a figura que aínda non temos, está o boi, está a mula, está a Virxe, está San Xosé, pero o protagonista quédanlle 3 días. Sí, hasta o día 24. E aquí? O 24 estará aí, sí. Ese será o seu lugar, Susana. Ese será aquí, desde o Belén xigante de Viveiro. Bueno, pois un dos máis singulares sen dúbida de Galicia, este Belén xigante de Viveiro que hoxe visitamos.